Este home trae herba nos pés e un regato de violís nas maus. Polas súas coxas, ruben hedras de música. Non petedes nas portas de noite, nin botedes a rolas con viñas, que este home trae todos os paxaros na súa gaita. Xa non se deitan nenos polos prados. O gaiteiro fai fitas de millo. E na súa boca hai vento de oreolos. A mesma chuvia, vertical citola, non baixa desde Deus. Rube da gaita. Alguén vai pronunciando unha sílaba fría, unha mínima curva dun alfabeto efémero. Non digas que chegou a sombra. Foi unha sensación nunca verificada. Foi a consagración dun cántico sen forma. Non digas que chegou a sombra con labios exaltados. Alguén vai compartindo as horas limpas, os movimentos da noite. Non digas que chegou o tempo, o desvelo do outono que confirma o silencio, a floración que xeme e estremece. Non digas que chegou o tempo, cando acordan os labios un tremor de caléndulas. Distanciar este espacio dunha resposta dura, recuperar a música entregada á inocencia. Non digas que vai vindo a noite, se te lembras das longas avenidas nunha tarde de outono. Este poema chámase O reino de despois do diluvio. A súa autora é Luz Pozo Garza e este poema pertence ao Códice Calixtino. Eu son Candela Bermúdez López, de primeiro de bacharelato A. Hola, eu son Alfredo, de primeiro de bacharelato C, e vou ler un poema de Luz Pozo Garza, en concreto da súa obra Prometo a flor de loto, ou poema das illas Cíes, que di así. Nas Cíes descubrimos a perixe das aves e a medida celeste onde reside a luz. Bañámonos nas ondas a compartir sulagos con dóciles palmípedas e con chiñes de nacre. Era o verán, chegaban ventos fríos do primeiro cuadrante, os ventos tersos do nordés. Con labios exaltados bicabas menas tempas e querías que fora a raíña dos mares ou deslizabas verbas secretas nos oídos. Nos xogos inocentes debuxei no teu peito os signos da alegría. Despois gravei na area os símbolos da patria. Espirais, caracolas, esvásticas solares. Cousas do paraíso. Naquelas actitudes oceánicas azul, azul delirio, tracei como remate un laberinto tácito para salvar o amor. Diego Campatato, de primeiro de bacharelato A. Poema Páxina Atlántica, de Luz Pozo Garza, para Xesús Alonso Montero. Vin a aldea arredada no seu propio segredo, nin se perdeu o celme inxel do Beatusile. Pasei a contemplar tanta fidelidade. Vin burriños cargados de erva e de xestas vivas, alpendres que armonizan con aparellos rústicos, a humilde ferramenta trasnoitada, ou tal vez encetar o pan de cada día signándolle unha cruz por riba dun coitelo. Vin a camelia gaélica en vinhe a dir a baixón dos trisqueles baixo rigor dos liques e da chuvia insubmisa. Vin payozas e torques e os míticos tesouros daquel reino de Tara, a cerimonia erótica do arado. Vin revelarse a santas na afinidade da morte. Todo se pode ler nesta páxina atlántica,
na sustancia unitaria do narcisismo celta, na camelia gaélica, do xardín de vin e adir. Insiste, ben sei que non tes forza, que os hombros son un nó de dor, que o brazo se contrae e non atinxe a distancia necesaria para avanzar. Insiste, ben sei que sigues cansada e por iso os pés non poden acadar unha velocidade aceptável. Propúlsate axeitadamente para avanzar, mas insiste, ben sei que non tes folgo, que precisas respirar unha vez máis, que os pulmóns non recollen o aire que precisas para avanzar, mas insiste.